O Concello de Carballedo organiza en colaboración coa Rede de Bibliotecas de Galicia a través do programa Ler conta moito un contacontos titulado Dada o Duende, a cargo da compañía Eduvia. Será a partir das 6 da tarde na Biblioteca do Concello na Barrela e vai dirixido ao público infantil ata os 12 anos. O contacontos ten como finalidade o fomento da lectura entre os máis pequenos. O personaxe máxico dada un duende contarálle aos nenos unha serie de contos cos que se poden traballar diferentes valores como a convivencia e a igualdade, o respecto polo medio ambiente e o traballo en equipo. Lembren, mañá sábado a 6 da tarde na Biblioteca da Barrela.